buscamos valorizar todos os produtos do monte, en sí o monte, a diversidade, todo o que nos ofrece. Vamos medrando cada unha das edicións, en este caso, o día de hoxe, pois temos a presencia de Mel, con a Asociación de Apicultura, temos Porco Celta, temos unha exposición preciosa dunhas persoas que están recuperando la galega, la tradicional, e temos dende o fiado hasta o tecido, o tinguido, que ofrecen unha demostración das persoas que viñeron pois, con todos os seus aparellos para este evento. Temos tamén moita artesanía feita con produtos naturais, con madera, con plantas inmersas en resina. Temos, como non pode ser de outra forma, viveiros forestal, viveiros que o propio Concello lles compramos porque teñen planta autóctona, de semente autóctona, se desenvolve aquí e logo é moito máis fácil que nos enraíce. E temos tamén, ao lado das plantas, pois, bueno, o material para controlarla un pouco, unha casa de ferramentas de silvicultura, pois, motosierras e demais, que, bueno, é de aquí de Ames e tamén queremos darla a coñecer. Temos libros usados tamén por aquilo de que o papel ven das árbores e que hai que reutilizarlos, hai que intentar non tirar con todo, e tamén son libros, neste caso, relacionados ca natureza. O noso Concello expón as súas rutas, cunha pequeniña mostra de animais que viven na ruta de Riamontes, de insectos en este caso, todas as rutas que temos cos seus folletos, e estamos preparando pois unha exposición de cogomelos despois dunha ruta para irlos buscar. Tamén me esquecíame cosmética natural, utilizando o toxo. Bastante participación, temos degustacións de pan da panadería Sallas, degustación de chicharróns da Casa Velleira, e unha degustación de carne gourmet consistente en mini hamburguesas que nos trae hasta aquí Discarlús. Varias actuacións musicais e pola tarde estará todo máis centrado cara aos cogumelos. Nesta terceira edición da feira que celebramos aquí en Trasmonte, resaltar antes de nada o traballo que se leva realizado polo Departamento de Medio Ambiente e, sobre todo, hoxe resaltar que nos acompaña o bo tempo, que hai unha afluencia de persoas importante que poden, bueno, disfrutar desta actividade, desta feira, dos produtos, ademais, que hai no monte, que hai no campo, que a nós tamén como Concello nos interesa poñer en valor, xa que Ames é un concello, aparte de ter dous núcleos urbanos importantes, é un concello rural, donde tamén os veciños e as veciñas pois traballan moitos dos produtos que hoxe expoñemos aquí, ademais de colaboración de algunha outra empresa, pois co tema de hamburguesas ou co tema de chicharróns, e o reporte que temos é que a xente que ven pois está contenta de poder asistir, e agora que nos queda traballar na seguinte edición, intentando mellorar como cada ano para que esta feira sea unha feira de referencia pois na contorna e na provincia da Coruña. Nesta feira o que queremos facer é poñer en valor o produto do monte, queremos poñer en valor os oficios do monte, pero tamén queremos que sexa unha feira que se acerque ao rural, que tamén a xente do rural vexa que hai posibilidades no monte.